La sesión de esta mañana hubiese pasado sin pena ni gloria, de no ser por la discusión surgida en torno a los dos nuevos puestos con dedicación parcial que el Partido Popular proponía crear para dos diputados de su grupo, una para la Delegación de Xuventude, otra para el servicio de teleasistencia a domicilio. Ni BNG ni PSOE dieron su visto bueno. Eu non sei a que partido político pertencen vostedes. Porque vimos dunha campaña electoral onde o señor Núñez Feijóo nos repetiu constantemente, día tras día, que a súa fórmula magistral para acabar coa crise económica é a reducción do gasto público, que prometeu a todos os cidadáns deste país que iba a reducir os altos cargos da administración de Galiza. E vostedes non deixan transcurrir non sequera un mes desde que se teñen lugar as eleccións autonómicas e o que fan é incrementar o gasto público desta Diputación en 56.000 euros e liberar dúas persoas para traballar nesta Diputación, dous cargos políticos. Esta decisión ten tintes partidistas e ten tintes de pago de favores políticos o pago de aquelas persoas aos que non se pudo colocar nas listas polos problemas que sexan. E vai a Deputación e dice: aquí douche un cargo e ademais ese cargo vai con unha aportación económica. Los populares respondían: e non se preocupen vostedes que a nova Xunta vai a demostrar en os 4 anos que lle queda que é moito mellor austera que foi a anterior. Non se preocupen vostedes que nos van de alguna maneira a valorar e que nos ten que dar ese visto bo a través dunha papeletiña dentro de 4 anos son os cidadáns. Só fixeron agora cos que estaban gobernando e van a facer dentro de 4 anos cos que estén. Non se preocupen vostedes, que non lle preocupo mal que vai a facer o Partido Popular, porque estarían encantados de que o fixera mal e de que a xente cambiara. Non se preocupen por aí, que vai haber un goberno moi distinto, pero moi distinto ao anterior en todos os concellos. Minutos después de la discusión, diputados socialistas y populares acudían a una comida organizada por el Linorde. El menú, un suculento cocido con el porco celta como protagonista, para chuparse los dedos.